É un minuto de silencio en Marín dedicado á familia da vila que desapareceu a semana pasada no dobre tremor de Venezuela. Os veciños de Marín con este acto tamén se solidarizan co pobo venezolano ante a catástrofe. Desde o Concello falan de absoluta consternación. Tenemos la fe de que esas nueve personas, bueno, y todas las que estén debajo de esos escombros, que nos den la noticia de que salieron con vida. Pero ya tenemos el cuerpo de 3. As mostras de solidariedade con este país continúan por toda a xeografía galega. A comunidade de venezolanos da Estrada, por exemplo, iniciou unha campaña de recollida de medicamentos e material cirúrxico para poder dar resposta ás necesidades máis urxentes. Ola, boa tarde. Luns 29 de xuño, benvidos ao Galicia Noticias. Na Coruña continúa a busca do autor do acuitelamento mortal rexistrado este domingo no barrio dos Rosales. A Policía Nacional busca un sospeitoso que tería antecedentes por intento de homicidio e malos tratos. No momento da agresión ia oculto baixo unha gorra e máis unha máscara. As cámaras de seguridade da zona poden ser clave para dar con él. Escuché que foi con outra persona, pero foi un problema de nada, No hubo ningún forcejeo ni nada. É unha noticia que te deixa en shock. Claro, un home que non se metía con nadie ni nada, e que veñan e lle den unha puñalada, pois están buscando culpable a ver que se faga justicia. Ya marcharon algunos ya en grúa, pero ya se pusieron en contacto con la gasolinera y bueno, en principio la avería que tengan, esperemos que non sea mucho. O fin de semana foi de tolos, porque chamaron, creo que xa foi o domingo pola mañá, debemos recoller nosotros, personalmente nosotros, sobre 8 motos e 2 coches. Durante máis de 5 horas, un surtidor dunha gasolineira de Ribadeo deu gasóleo no canto de gasolina 95. Segundo a empresa afectada, un erro no abastecemento que reciben foi a causa do acontecido. Aínda que se poden producir avarías no motor, sinalan que o normal é que os vehículos paren e que sexa preciso limpar o depósito. Os problemas adoitan ser máis graves no caso das motos, e xusto ese día había unha concentración moteira na vila. A veda do polvo está a piques de rematar e os barcos que capturan esa especie prepáranse para volver ao mar. Neste tempo, sen poder capturar o polvo galego, os gardacostas da Xunta vixían todo o litoral para detectar furtivos que non respectan a lei. Durante a veda incautáronse de centos de kilos de polvo ilegal e de centos de nasas irregulares. Un equipo do Galicia Noticias acompañounos nesas tarefas de vixilancia. Esta raposa ten ten peso suficiente porque ten que vir rastrexando, ten como uns ganchos e ven toda rastreando todo polo mar. Entonces aí eses ganchos, se hai un arte calado onde non está identificado, si o pilla, non? Entonces cando nós procedemos a levantar o aparello, lógicamente a devolución das especies ao mar. A Policía Nacional busca o autor do acuitelamento mortal rexistrado este domingo na Coruña. O crime tivo lugar no barrio dos Rosales e hai novidades sobre o paradoiro do sospeitoso Demetrio. Contanos. De momento, sin novidades, continúa a investigación aberta. De feito, esta mesma mañá podemos ver a xentes de Paisano outra vez neste lugar dos feitos que se producía onte contra unha media, buscando algunha pista. Continúa, como decíamos, esa investigación, unha investigación para que vai ser fundamental tamén as imaxes de algunha das cámaras de seguridade desta zona. Así se sabe que o autor desa coitelada mortal levaba o rostro cuberto cunha gorra e tamén cunha máscara, e agora a investigación centrase nun posible sospeitoso que contaría con antecedentes policiais por agresión e tamén por malos tratos. A Policía Nacional mantén aberta a investigación para localizar o autor da coitelada mortal. Sospeitan dun home duns 50 anos con tatuaxes nas mans e veciño de Labañou. Con el, supostamente, o falecido tivera un encontronazo na noite de San Xoán. Dice que que se había tenido algún problema ahí abajo el día de San Juan con alguien, pero eso lo comentaron ahí, yo no lo sé. Escuché que foi con outra persona, pero foi un problema de nada, ni un puñetazo, yo creo que foi una leche así, mano abierta. Están buscando culpable a ver que se faga justicia. Aconteceu pouco despois da 1 da tarde deste domingo na travesía dos Rosais. Cuchillado por la parte de atrás, que el tío que lo acuchilló salió de... Hay como una división en los primeros que dan a la parte de atrás, si lo habéis visto,
estaba escondido y salió y le cepilló la vena aorta, supongo que sería, por la sangre que había. Vi a sangre aí onde está blanco eso. Con pavor e medo, ¿no? De que te ocurra que, bueno, que sexas ti, o que pases pola rúa e che pase. Noticia que te deixa en shock. Claro, un home que non se metía con nadie ni nada, e que veñan e lle den unha puñalada, pois... Aquí suele ser muy tranquilo, no suele pasar estas cosas, pero bueno. A vítima, un varón de 55 anos, estaba preto da súa casa. Despois de recibir a coitelada, víronos a ir correndo por un camiño estreito ata que caeu o chan. Un médico que paró ahí, para cuando aún no habían llegado, paró un médico y lo miró y ya dijo que estaba muerto. Vino la policía y nada, ya vi cómo le ponían la sábana encima y todo. O meu amigo Jaime, pero... Después estuve con la madre, estaba desesperada, claro. O sea, no se creía nada y estaba mal, claro. Unha testemuña comentou que intres antes do acoitelamento viu un home dando voltas pola zona. Levaba a faciana oculta cunha máscara e vestía un suadoiro con carapucha e pantalóns negros. Polo momento non se desbota ningunha hipótese sobre o móvil do crime. Parece que ser que foi un axuste de contas, pero non estou seguro. Falan, pero bueno, xa sabes que eso terá que decir a policía ou que investigue e se saiba o que pasou. As imaxes recollidas polas cámaras de seguridade que hai na zona van ser a clave para identificar o autor do crime. Estamos a 29 de xuño, pasaron xa case 5 días do terremoto de Venezuela e non hai noticias da familia de Marín desaparecida tras o tremor. Na vila, hoxe, houve un minuto de silencio de apoio á comunidade venezolana. Silencio e anguria no concello de Marín, na concentración polos veciños de orixe venezolana dos que non saben nada dende o terremoto. Josvani Hernández, a súa esposa Adela e os seus fillos Lía e Ulises permanecen desaparecidos dende hai 5 días, cando o tremor os sacudiu recentemente chegados a Guaira. Las horas se hacen más duras y más cuesta arriba, ¿no? No tenemos absolutamente ninguna noticia. Es verdad que muchos miembros de su familia, incluso la familia que reside aquí en Marín, pues nos hemos puesto en contacto con ellos. Nadie sabe nada en estos momentos, pero no queremos dejar de perder esa esperanza, ¿no? Sabemos que están en la peor zona, que era la que ellos iban, y no hay noticias de ninguno de los 4. La hermana sabemos que se ha acercado a Venezuela y que están preocupados por la maquinaria que necesitan para poder levantar los escombros. Sabemos que la UME está en zona cero, pero que necesitan donde creen que el edificio donde estaban ellos ubicados, que necesitan que se levante con grúas y maquinaria pesada. A comunidade educativa está especialmente afectada por esta familia tan activa en todo o que tiña que ver co Colexio Inmaculada de Marín e o mundo do hockey. La comunidad está súper afectada, las familias no dejan de llamar, de preguntar. Los profesores están en un momento en el que, bueno, agobiados también, con mucha preocupación y deseando tener noticias, con mucha esperanza. La familia mía no le pasó nada, pero tengo muchos amigos y los de aquí de Marín eran amigos míos. Bueno, son amigos míos, esperemos, tenemos una esperanza de que estén vivos. Y nada, no tengo palabras ya. Especial conmoción entre a comunidade venezolana en Marín, xa que algúns están tocados directamente polo infortunio. Gran parte de mi familia estaba en uno de los edificios que se derrumbó. Son 11 personas, de las cuales 3 ya sacaron sus cuerpos. Estamos a la espera de los otros 9. Hay que tener fe porque hay mucha gente todavía que está viva. Son amigos que nos llaman y nos dicen, llaman, o sea, los teléfonos que ellos tienen y todavía están vivas las personas. 5 días despois do tremor de terra, ninguén perde a esperanza. Por outro lado, mentres as mostras de solidariedade con este país continúan por toda a xeografía galega. A comunidade de venezolanos da Estrada, por exemplo, iniciou unha campaña de recollida de medicamentos e material cirúrxico para poder dar resposta ás necesidades máis urxentes que chegan agora mesmo dende este país suramericano, onde estes 2 tremores deixaron milleiros de feridos.
A comunidade de venezolanos na Estrada está recollendo útiles para enviar aos seus compatriotas afectados tras os 2 terremotos do pasado mércores. O máis urxente agora mesmo son os medicamentos e material cirúrxico. Insumos médicos, se necesitan tensiómetros, termómetros, oxímetros, gasas, bueno, todo lo que de medicamentos, sobre todo medicamentos para niños también, antibióticos y todo ese tipo de cosas, sueros, soluciones. Na Estrada hai 3 puntos de recollida, os bares Antojos e Acrópolis e este espazo chamado Tu Lugar de Encuentro. Un día despois da traxedia, en colaboración coa Federación de Venezolanos de Galicia, que se encargará de realizar o envío, iniciaron esta campaña tras coñecer a crúa realidade que chega a través dos familiares e amigos que seguen alí. La Guaira, sí, tiene su hospital, gracias a Dios no recibió, pero colapsó. Colapsó por la cantidad de personas heridas, desde los bebés recién nacidos, porque los tenemos, hasta las personas adultas mayor. Todos ellos necesitan un granito de arena. A recollida é na Estrada, pero tamén se está facendo noutros puntos de Galicia, como en Lalín. O nivel de solidariedade e de resposta foi inmediato. Me conmueve muchísimo que han venido muchos gallegos, o sea, personas locales, muchos que ni siquiera nos conocen, sino, como te acabo de decir, un chico que vino de Lalín, lo vio en las redes y vino a traer unos medicamentos. Para os venezolanos residentes en Galicia é dobremente doloroso ver o que está pasando no seu país. Han quedado muchos niños huérfanos, entonces ya pasó con la pandemia, ya pasó con la primera ola de migración de familias que se desintegraron, dejaron a los niños con abuelos. Entonces es una población que está quedando bien vulnerable en Venezuela, lo que es la infancia y la juventud. Todas aquelas persoas que desexen axudar poden facelo a través da páxina de FEVEGA, a Federación Venezolana de Galicia, a encargada de coordinar toda esta axuda humanitaria. En Vigo, no barrio de Lavadores, investigan a orixe dunhas balas que lle afectaron a 2 familias. Quedaron realmente impresionados co acontecido e non agochan ter medo. Non se explican de onde viñeron eses proxectis. Nuns minutos contámoslles máis deste extraño suceso aquí no Galicia Noticias. Y empezaron a revisar y pues nada, al parecer consiguieron 2 balas dentro del coche, otra más aquí en el espacio, en la finca. Y estamos con una angustia muy grande realmente, porque esto es una zona muy tranquila. No tenemos problemas con nadie, ni los vecinos ni nosotros. Estamos esperando respuesta. Vaya susto que levou o condutor deste turismo Oleiros cando saía pro traballo. Perdeu o control do vehículo e acabou precipitándose por o balcón da vivenda. Foi o fillo da familia residente quen sufriu o accidente. As consecuencias do golpe foron sobre todo materiais, xa que o coche saltaron os airbags. A estas horas aínda estaba pendente de que o retirase un guindastre. O condutor sufriu unha pequena lesión nun pé e tivo que acudir ao centro médico. Houve un accidente grave esta mañá en Mos, na Nacional 550, 2 persoas resultaron feridas de gravidade. Foi unha colisión frontal entre un turismo e unha furgoneta. Os bombeiros tiveron que liberar un dos accidentados que quedou atrapado no vehículo. Tras liberalo, trasladárono ao hospital nunha ambulancia medicalizada. O condutor do furgón saiu polos seus medios, pero tamén necesitou asistencia sanitaria. A Garda Civil de Tráfico abriu unha investigación para aclarar as causas do sinistro. Es un choque frontal entre los vehículos y nada, hubo que escarcelar a una persona que en este momento está siendo tratada por los médicos y trasladada en breve al Junqueiro. Es una vía de doble circulación de sentido contrario, entonces al final de doble sentido y evidentemente pues siempre es más riesgoso, sobre todo en esta zona. Aquí porque se ve una línea continua, algo tuvo que fallar. Su estado es reservado, tiene una lesión importante en una pierna y en principio ahora está tratado, están tratando los médicos. A Garda Civil dá por desartellada unha banda que se dedicaba ao roubo en furgonetas de reparto e vehículos industriais e que actuaba na provincia da Coruña. A operación permitiu a detención de 3 persoas e recuperar o material profesional valorado en máis de 90.000 euros. En apenas 3 meses de investigación, a Operación Furgoline permitiu desartellar unha organización especializada en roubos con forza no interior de furgonetas de traballo e vehículos industriais. Obxectivos todos furgonetas de traballo, tanto de empresas como de autónomos. Entonces, pois por ese medio modus operandi, pois utilizaba a fratura do cristal custodio das furgonetas para abrir o que son a tutería das portas e acceder á carga, ou todo o que tivera na zona de habitabilidade da mesma e levaba pois un pouquiño de todo.
Actuaban na Coruña e nos concellos limítrofes e sempre aproveitando a escuridade da noite. Unha persoa vixiaba a zona e a outra actuaba levando do interior dos vehículos todo o material. Eles roubaban durante toda a noite, pois unha, dúas, pero bueno, era un habitual que conseguiran incluso máis furgonetas, 2, 3 furgonetas durante a noite, e despois pois acababan sempre no mesmo sitio. Acudían ao barrio de Leviña e de aí nese intercambio aparcaban próximos a unha vivenda e aí descargaban todo o material e abandonaban a zona. Levaban de todo material de empresas e de autónomos dedicados a sectores como a construción, a fontanería, a electricidade ou a xardinería, ferramentas de alto valor con destino ao mercado negro. Principalmente, claro, deste tipo de traballadores, pois tanto instaladores de fibra, carpinteiros, albañiles, vamos, unha multitud de oficios que todos utilizaban ferramentas moi comuns para todos eles, para instalación, como taladros, picadores, de todo. Porque hai materiales moi susceptibles dunha venta rápida, como baranderbrozadoras, cortasetos, motoserras, todo eso, pois seguramente as despachaba moi rápido. Tería un mercado concreto. O material roubado agochábase na vivenda dunha terceira persoa que era a que se dedicaba á venda das pezas. Os ladróns non recibían a cambio cartos. Era o intercambio por sustancias estupefacientes para o propio consumo. A Garda Civil recuperou boa parte do material roubado, valorado en máis de 90.000 euros. Moita da ferramenta xa foi devolta aos seus propietarios, pero aínda quedan moitos obxetos nas dependencias policiais. Por iso fan un chamamento aos afectados por estes roubos, para que se poñan en contacto a través da dirección de correo electrónico que lles estamos a facilitar e poder recuperar así o seu material. É o pesadelo de calquera condutor. Nunha gasolineira de Ribadeo estiveron servindo gasóleo en vez de gasolina durante máis de 5 horas. Ocorreu o sábado entre a 1 e as 5 da tarde, cando se decataron de que un dos surtidores estaba suministrando o combustible errado. Durante máis de 5 horas, entre a 1 e as 5 da tarde do sábado, un surtidor dunha gasolineira das aforas de Ribadeo deu gasóleo no canto de gasolina 95. Segundo a empresa afectada, un erro no abastecemento que reciben foi a causa do acontecido. Aínda que se poden producir avarías no motor, sinalan que o normal é que os vehículos paren e que, se xa preciso, limpar o depósito. Os problemas adoitan ser máis graves no caso das motos e xusto ese día había unha concentración moteira. Sí, hubo varios afectados, sí. Bueno, por suerte tampoco la gasolinera enseguida avisó y atendió a la gente bien con el problema que hubo. O sea que, bueno, está encarrilado la reparación y daños y todo esto. O fin de semana foi de tolos, porque chamaron, creo que xa foi o domingo pola mañá, debemos recoller nosotros, personalmente nosotros, sobre 8 motos e 2 coches. Ademais de pedir desculpas polas molestias, dende a gasolineira ribadense asumen toda a responsabilidade das avarías xeradas. A tal efecto, lembran ya a clientela que debe darlle parte ao seguro e cubrir un formulario ou chamalos directamente. O que fixemos foi habilitar unha páxina para que metan os seus datos aí rapidamente e poder contestarlles de forma moito máis áxil, vale, en lugar de por teléfono. Entón, se poden que accedan a incidencias.gasoleosabelleira.com. Hai moitos casos, é certo que o período de tempo no que se deu esta incidencia é relativamente curto, pero estamos no Brao, hai moitos vehículos que pasan polas gasolineiras e é certo que hai moitas incidencias, pero a todas se lles vai dar solución, se lles vai dar unha resposta, puxose a disposición deles todos os servicios dos seguros da gasolinera e, polo tanto, esperar a que pasen os prazos e que se resolva canto antes. Ya marcharon algunos ya en grúa, pero ya se pusieron en contacto con la gasolinera y, en principio la avería que tengan, esperemos que non sea mucho. No caso de carecer do ticket de pagamento, dende a gasolineira indican que non supón problema ningún, posto que poden identificar todos os vehículos a través das cámaras. En Vigo, no barrio de Lavadores, investigan a orixe dunhas balas que lle afectaron a 2 familias. Por unha parte, polo impacto dos proxectis, pero tamén polo medo que lles quedou no corpo. Unha das balas deixou un burato na parede, 2 entraron no coche. Entraron los policías y aquí justo me doy cuenta que quedó atrapada una bala. Ellos dijeron que había quedado allí y se ve el círculo de la bala. Quedó atrapada allí. E outra máis pegou unha pérgola da horta do veciño, sorte da estrutura metálica. Mi vecina escuchó el ruido y supo que eran unos disparos. Cayó ahí justamente en la pérgola. Pudo haber acabado en catástrofe porque mi vecina justamente estaba en la cocina, que es el área donde está esa pérgola.
y si no es por ella hubiese entrado la bala. Non saben a conta de que nin tampouco de onde viñeron os tiros. Ao outro lado da horta só hai máis sorta. Hai que mirar ben ao lonxe para atopar unha posible explicación. Con la trayectoria que tiene la bala, lo que tenemos de espalda como tal es la Martínez Garrido, que hay unos edificios, entonces hay dudas de qué pasó, porque minutos antes estábamos aquí en la finca, parece que fue un calibre 22, por eso es la angustia también más grande, porque si es un arma normal, pues vacían el cartucho y ya está, pero esto tienes que disparar, recargar, disparar, o sea, ¿qué estaban haciendo? No era un pájaro. A espera de respostas dalles medo ata sair da casa para coller os tomates da horta. Ayer justo bajamos porque, claro, se nos van a dañar los tomates que sembramos y hacemos guardia. Tú miras hacia allá por si ves a alguien sospechoso y queremos respuestas. Si consiguen a la persona que hizo esto, dan con el qué, entonces podemos hacer vida normal. O incidente chegou no peor momento para esta familia de Venezuela. Durísimo, realmente nos está afectando mucho porque, claro, esto sucede el lunes, el 24 sucede lo de mi país, es un nervio constante. El día de hoy sonaron unos ruidos y no sé si están festejando algo, entonces, sinceramente me quedé en cama paralizada. Coa mente posta no seu país necesitan saber a orixe das balas para recuperar a tranquilidade da que gozaban ata agora neste recuncho do barrio de Lavadores. Cambiamos totalmente de asunto. Os barcos do polvo prepáranse para volver ao mar. Pasado mañá rematan os 2 meses de veda establecidos para que desobase, pero neste tempo os gardacostas da Xunta vixían todo o litoral galego para detectar furtivos que non respetan a lei. Durante a veda incautáronse de centos de kilos de polvo ilegal e tamén de centos de nasas irregulares. A patrulleira Mar de Galicia, o buque estrela dos gardacostas, sai hoxe de Vila García para detectar aparellos ilegais do polvo que está desobando. A bordo, reunión de traballo para planificar a operación coas outras embarcacións da Xunta. As planeadoras, as auxiliares van a traballar nesta zona e nesta. Acordado todo, poñen rumbo aos Guidoiros, un arquipélago fronte á illa da Arousa. Ao pouco, ven unha boia sospeitosa que collen con bicheiro. Soben as nasas a bordo para comprobalas e xa ven que teñen trampa. Na boca, tiñan que ter uns sistemas para que poida entrar camarón, pero que non entre polvo. O burato máximo tiña que ser de 50 milímetros, pero os plásticos están estratégicamente rotos. 87. 66. O polvo está ahora mismo tamén en veda, entonces tampouco se pode permitir. Danlles amplitud, que a veces eles mismos dan un poquinho máis de apertura, rompen un poquinho máis para que poda entrar, entonces é sempre xogando ca picaresca. Unha cacea de nasas cheas de polvo. Sácanse os polvos, aínda vivos, e devólvense ao mar. Ao lonxe vese outra boia sospeitosa. Ao estar na beira das pedras, con pouco fondo, mandan unha embarcación auxiliar. A ver, recibiches auxiliar, cambio. E volven a topar outra cacea de nasas coa mesma picaresca. A boca da nasa trampeada cos plásticos rotos. Enterado quedan 2-3 nasas por mirar. E de novo, con polvo, con os inspectores tiran ao mar. Vamos millorando moito. Ben, é certo que sempre te atopas con algunhas zonas máis sensibles donde tes, con unha picaresca, donde tes que actuar máis contundentemente, máis diariamente, para que se den conta de que o noso traballo é fundamental para o futuro do sector. Agora van buscar nasas fondeadas sen boia nin sinal. Co raposa, un ferro cuns ganchos, rastrean o fondo para tentar descubrir aparellos ilegais. Ten como uns ganchos e ven rastreando todo polo mar, entonces aí eses ganchos, se hai un arte calado onde non está identificado, si o pilla, non? Hoxe a raposa non atopou nada, pero nas últimas semanas colleu dúcias de aparellos ilegais no fondo do mar. Con todo incautado a bordo, o operativo volve para a terra. Mañá volverán a busca de máis furtivos. Ás veces bañarse na costa galega pode ser unha práctica só apta para valentes. A temperatura da auga é habitualmente moi fría e non sempre convida a mergullarse no mar. Pero hai unha excepción. Os bañistas que acoden ás praias da Mariña para refrescarse nestes días de calor notarán que a auga do mar está sensiblemente máis quente que nos areais bañados polo Atlántico. A diferenza de temperatura pode superar mesmo os 5 graus. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias. A auga da Mariña está moi boa, está quente, hoxe estaba un día estupendo, como podes ver. Auga quente, mellor máis quente que o normal aquí, pero está estupendo. Nosotros somos asturianos e el agua como aquí.
divina, además. E sobre todo, se é cara máis á noite, aínda está moito máis quente que polo día. Estes últimos anos está buenísima a auga, E coa calor, a rapa convértese nunha cuestión de pura supervivencia para as ovellas e os tosquiadores están en plena acción. Recortan un alá coa que logo se fan verdadeiras maravillas. De Luis Fernández en Río Torto conta con 76 exemplares de raza ovella galega e un 200 de pequenos gandeiros que recorren a Ovica para facer a rapa. As explotacións grandes teñen o servizo garantizado. O ser máis profesionais e ser máis rentable para os rapadores, facer unha explotación de 500 ou 400 animais, teñeno máis fácil e, sin embargo, as que quedan sen servizo son as pequenas. Calquera que baixe o mellor de 100 animais teñeno máis complicado. A rapa é unha práctica hixiénica imprescindible para estes animais coa calor. Poden ter golpes de calor, incluso morrer por quedar con toda a alá, non poden controlar a temperatura corporal, esa é a razón principal. Pero despois, ademais, axuda a controlar parásitos, enfermidades de pel, incluso para a reproducción é importante. Clasificada como santa, acrónimo de subproduto animal non destinado a consumo humano, só pode ser recollida por xestores autorizados. Tete Mareque é unha das artesás galegas que traballan para poñer en valor esta lá para facer con ela pezas únicas. Destas ovellas salen estes noveis tan bonitos, fiados a un cabo, a dous, fiados con volúmenes, depende todo o destino para que vaya a ser a peza final. Altas artesanías se están metendo na la galega, nos fiados a má, artesanía desde de raíz. E pechamos todo o círculo xa ao redor destes oficios que están medio esquecidos, non? Este ano os equipos dos rapadores da Montaña de León tosquiarán ao redor dunhas 7.000 ovellas en Galicia ou a beiro do Vica. Os bañistas que acoden ás praias da Mariña para refrescarse estes días de calor poderán percibir que a auga do mar está sensiblemente máis quente que nos areais bañados polo Atlántico. A diferenza de temperatura pode superar mesmo os 5 graus, o que fai da costa do Cantábrico un destino tan apetecible durante o período estival. As praias galegas teñen zona de estar bañadas pola auga máis fría da península, en moitas ocasións mesmo por debaixo dos 15 graus en pleno verán. Neste contexto, os areais mariñaos ofrecen unha notable excepción con temperaturas incluso 5 graus máis altas. A auga da Mariña está moi boa, está quente, hoxe estaba un día estupendo, como podes ver. Auga quente, mellor máis quente que o normal aquí, pero está estupendo. Nosotros somos asturianos e el agua como aquí, divina, además. E sobre todo, se é cara máis á noite, aínda está moito máis quente que polo día. Estes últimos anos está buenísima a auga. Ten nada que ver, aquí está moi quente porque no Atlántico con temperaturas como teñen as da Lanzada, por exemplo, que son moi frías, aquí a temperatura está moi ben, sobre todo para estas datas, e está moi ben, está moi ben. Na fachada atlántica, o fenómeno coñecido como afloramento fai que nas rías ascenda a auga máis profunda e fría. Non ocorre así no mar Cantábrico, polo que a temperatura ambiente pode chegar a ser varios graus inferior a do mar, en especial nos días encapotados. Ten pasado, sí, que estar un día mellor máis nublado, máis fresco, estar mellor o día das 8 grados e a auga estar a 20 máis quente, estar estupendamente mellor dentro da auga que fora. Mentre estás fora, a mellor notas que te colle un pouco fría, despois, en embargo, recelas ir a auga, no momento que te metes notas que está un poquinho máis. Chama atención porque antes a temperatura da auga sí que non era tan alta como está sendo estes últimos anos. Entón, eu noto que é máis alta, que hai máis temperatura da auga é maior que anteriormente. Normalmente a temperatura da auga xestionan máis as corrientes que realmente o día que faga, porque aquí o tempo cambia moito. Con que, por exemplo, houbera moito sol polas mañás, que é unha cousa que sole pasar a moito, e a auga que de quente xa aguanta para casi todo o día. Ainda que despois se poda nublar ou incluso chegar a chover e volver a sair o sol, que aquí pasa moito. É moi cambiante o tempo debido a que aquí na Mariña está rodeados pola cordillera de Mondoñedo, cerra moito, encapota moito. A auga das praias da Mariña pode chegar a acadar os 22 graus, unha temperatura que pouco ou nada lle ten que envexar o Mediterráneo. Pois dende a Mariña despedimos o Galicia Noticias doxe. Quedanse co telexornal e nós, xa saben, podemos vernos mañá un poquinho antes das 2. Boa tarde.